En resposta ao comunicado do Iván Rodiño da pasada semana, a banda terrorista ETA quere aclarar algúns puntos. E comezo. Non concebimos o vegetalismo como forma de vida. Queremos dicirle aos Iván Rodiño que por moito que queran enganarnos, o vegetalismo é antinatura. Eles din que non, pero precisamos da vitamina B12 para vivir, e xa se nota nas súas accións como eles, coa falta de oxígeno, vense, digamos, como decilo, afectados moito maior medida que a xente que sí consumimos carne. Quero decir tamén que eses dous irmáns que comecen a mirar os baixos do coche cada vez que monten para ir aos abertos de Villarda, non imos consentir ninguna soa victoria máis desa equipa. Estamos fartos de mirar como cada día recurren a rapaces inocentes que están na rúa en Sanxenxo para encher os campeonatos de Villarda. Isto non pode ser, isto non vai continuar así. Así que, Iván Rodiño, sodes o próximo obxectivo da banda. Seguinte punto. O abandono das armas. Din que ETA vai abandonar as armas. Mentira. Nada máis lonxe da realidade. O que pasa é que imos cambiar de armas. Imos deixar os fusiles de asalto e pasarnos ás billardas Molotov. Esta arma é de destrucción masiva. Podemos aniquilar unha cidade inteira con dúas ou tres destas. Non queremos ter que utilizalas, pero se nos vemos obrigados, farémolo. Seguinte punto. Queremos falar tamén, e que non se nos esqueza, dese clube social que hai en Vigo, esa casa de ratas chamada Faísca. Esa casa agora alberga un clube de intercambio homosexual. Vemos dentro do seu local social unhas colchonetas ali para hacinarse, uns en connivencia cos outros. Pero de que estamos a falar? Iso é un local social para a independencia de Galicia ou é unha casa de vicio? Como non muda a súa actitude, tenemos que tomar accións de guerra contra eles. Eran bons compañeiros, pero vexo que últimamente, dende que os señores maiores que levaban estánse a deixar de lado, entón que retomen as rendas do hogar. E por último, non quero esquecer o compañeiro Serván Miluba. Serván Miluba atópase retido na súa casa por a súa muller que non o deixa ir a xogar a Villarda. Por favor, pedímoste que o deixes ir a xogar a Villarda ali onde queira ou poida chegar el. Por iso, quero decir, Serván Ascatú, Serván Cámpora. Liberdade para Serván Miluba, liberdade para os villardeiros. Saúdos, patria e saúde.